busca la luz, a serenidad, o sentido. Pero non os atopas. A solución non é deixar de buscar. Querido amigo, querida amiga, a solución é buscar noutro sitio. Todo o que necesitas está dentro de ti, pero sen axuda non vas saber sacalo. Deixa que te leve da man. Deixa que a meditación, o ascetismo e a vida retirada te acheguen a ti. Non a min, non. A ti. Son Aníbal Sinde e eu coñezo o camiño. Agora estou en Galicia. Chámame. Grazas por vir, señor Sinde. Aníbal. Señor Sinde, está ben. Non lle roubaremos moito tempo. O tempo infinito. Só nos non o somos. Algúns. Coñece algunha destas persoas? Recorde o esencial. A porta está aberta. Perdón? Epícteto. Os antigos vían o suicidio doutra maneira. Con menos histeria ca nós. Como sabe que se suicidaron? Non o sei. Pero parecen en paz. E o suicidio é a única morte doce. Quen coñece a futilidade da vida non teme marchar. Ten experiencia. Creen que non sei por que estou aquí. Por que está aquí? Por un erro policial, como a outra vez. Coñece algunha destas persoas, sí ou non? Non. E aínda que as coñecese, non lles podería falar delas. Por algún motivo en especial? Porque son un doutor de almas. Débome á intimidade dos meus pacientes, os seus segredos. Xa, claro. Onde estivo o mércores pola noite? No Castro de Baroña. Nun retiro espiritual. ¿Podio confirmar alguén? As 115 persoas que estaban ali. 115 persoas. A 2.000 euros por cabeza. Son moitos cartos de Deus. Estou detido. Daquela, se me permiten, teño centos de libros que asinar. Tranquilo. A miña asinatura é gratuita. Por iso é tan magnético para os seus seguidores. Pero unha mentira convertida en verdade pode ser algo moi perigoso. Hola. Esta noite soñei contigo. Soñei con esta chamada. Quero falar contigo. En persoa. Claro. Tamén soñei con iso. Daquela xa sabe lo que quero. Querer é poder. É tipo desvir cando queiras. Non lembra lo que era a sede, verdade? Por que non bebes? Son eu quen che humedece a gorxa, Verónica. Non olvides. Bebe. Non me vas fallar, non? Podo confiar en ti.
despois demóstramo. Bebe. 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 Pero non quero que o fagas porque eu cho diga. Quero que bebas tan só se ti queres. Así que, dime, Verónica. Terse ben. Aí está, a fermosa Verónica. Xa lles dixen que fora a buscar a merenda. Esta xente quere falar contigo. Pensan que lles ocultamos algo. Verónica, gustaríanos que declarase sobre as 4 mortes da Casa Rural. Pero non aquí, en Serra Moura, no cuartel. Ven con nos. Somos amigos de Luz. Non sei se será moi boa idea. Verónica non se atopa demasiado ben. Demasiadas perturbacións, verdade? Que pasa, Verónica? Alguén non che deixa sair? Aquí non retemos a ninguén. Isto non é unha prisión. É unha chave, unha saída. Verónica, vai con eles. Eu son un maleducado, non lles ofrecín nada. Queren algo? Auga? Non, grazas. É unha pena ter sede e non saciala. Verónica. Verónica, por favor. Verónica, que Verónica, baixa iso, por favor. Deixa iso. Afasta o coitelo. Tranquila. Verónica. Verónica, por favor. Mírame. Verónica. Verónica, tranquila que non pasa nada. Verónica. Falamos e xa está, de acordo? Verónica, por favor. Verónica. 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 Oh. Verónica. Verónica! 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 No, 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 merda! Merda! Verónica! Merda! Os que non ven que todo isto é unha perda de tempo. Ou queren outra denuncia? O que queremos é aclarar o que pasou na Casa Rural. Máis nada. Pois para iso non me necesitan. Está seguro? Aníbal Sinde é capaz de alcanzar as máis altas cotas de conciencia. O seu coñecemento é absoluto. É o que di aquí. Así que en que quedamos? Non sabe nada ou sabe o todo? A CEA organizou unha Xián Souto, un dos seus discípulos. Tampouco sabía iso. Xián coñeceu os outros 3 convidados precisamente nunha das presentacións do seu libro. E a raíz disso pensou que sería unha boa idea organizar unha CEA. Unha CEA na que eu non estiven. En certo modo sí que estivo, Aníbal. Estivo de espírito, non? Porque o que Xián quería era homenaxealo. Así que reservou unha casa rural. Pensou un menú e meteu uns narcóticos no viño.
Isto valle de algo. O mesmo escenario que o suicidio colectivo polo que vostede foi investigado. E do que saín inocente. De verdade, se non teñen nada na miña contra, eu marcho daqui. Che, non ten rápido. Respire, respire un pouco. Tampouco sabe o que ven a continuación. Para vivir do conto, véselle pouca imaginación. Unha chamada. Desían a vostede. Quería contarlle o que acababa de facer. Quería que vostede estivese orgulloso del. Para despois manipular a estufa e beber el mesmo o viño que quedaba. Pouco despois, os catro estarían mortos. Que? Xa vai lembrando algo? Recibir unha chamada de teléfono non é delito. Pero ocultar probas e interferir nunha investigación sí que o é. Vostede sabía que non podíamos rastrexar a chamada ao seu móvil, pero preocupaba yo outra cousa. O móvil de Xián, cheo de información sensible sobre o seu grupo. Un teléfono que necesitaba que desaparecese. Así que lle pediu a Verónica que fose por él, coa idea de destruílo. Todo isto son suposicións súas. Suposicións que temos grabadas en vídeo. As imaxes confirman a chamada de Xián, a súa conversa e a Verónica indo polo móvil. Daquela, tamén confirman a miña inocencia. Pode que Xián sexa o autor material, pero vostede foi a inspiración. Inspiración. Tamén vostedes me inspiran cousas horribles a min. E non por iso están cometendo un delito, non si? A verdade é que non teñen nada. E non se pode formular unha acusación de asasinato sobre nada. Poden marchar. Non se vai desculpar comigo, tenente. Non.